Preguntar se teñen calor, e algunhas seguramente que me din que sí, e dirían que ben me viña ter agora unha piscina. Ollan, atención, se están en Vigo, a piscina que vostedes construísen submaríñanse a 2.750 que están rexistradas no catastro. Sí, son na cidade de Vigo máis de 2.700 piscinas. Para que se dean conta da dimensión, superan 10 veces o número de piscinas construídas na Coruña, a nosa segunda grande urbe de Galicia, como dicimos. O prezo, pois de 12.000 euros como mínimo, ata os 30.000, como dicimos, se queremos ter de obra unha piscina para levar mellor a calor en días como o de hoxe, por exemplo, Rocío. Home, Emilio, que a verdade ter unha piscina na casa presta a calquera, Sabe o ben Eligio, que leva 20 anos construindo piscinas aos particulares. Os meses fortes son de setembro a xuño, por eso está agora mesmo Eligio a pleno rendemento acabando as deste verán. A verdade é que as piscinas agora non son como as de antes, porque xa non teñen nada de azulexo, tampouco teñen esas escaleiriñas metálicas e ollo, porque moitas delas ata teñen climatización. Claro que se Eligio vos vai a montar unha piscina a casa, fai bola de categoría, pero tamén hai que abrir un pouquiño o peto, porque menos de 20.000 euros xa di Eligio que nada, así que pensade se vos saben as contas. Vos mirade que contorna maravillosa temos aquí nunha casiña aquí na Pobra do Caramiñal, pero Eligio, compañeiro, aínda así, con este mar aquí ao lado, hai xente que pola súa intimidade dice, vou facer unha piscina na casa. Sí. Así que bañarme cando me pete a min. Sí. E vos estades a tope, non? A tope. O 90% na costa. Nos facemos unhas 20 piscinas anuales, porque tamén temos reformas, non nos deixa o tempo, non nos dá para máis. E as piscinas están cambiando? Están cambiando moito. Antiguamente facías escaleras desde metálicas, agora xa hai escaleras un poquinho máis bonitas, con playas, con bancos para sentarse. O normal é un 40 de altura, non é como antiguamente que facían 2 metros de alto, non disfrutaba da piscina. Eu sempre recomendo unha piscina, se tes espacio, facer unha piscina amplia. As piscinas son eternas, son para sempre, son de hormigón armado, son para sempre. Isto é eterno, isto é eterno. Este é un dos cambios que me comentaba, non, Eligio? Sí. Que isto xa non hai baldosiñas destas sí, antiguamente azulexos pequenos. Azulexos pequenos. É un material moi bonito, agora hai infinidade de acabados e colores, non hai xuntas, e ahora mismo para min é o futuro. Alberto, que andar facendo? Soldamos a lámina ahora. Tiene aquí o jefe que este é o futuro das piscinas todas. É o futuro, sí. Por qué? Porque con isto non hai pérdida. Eu voulle cortando xa simétricamente todo ben, para que non haxa ningún problema, e xa el veña soldando atrás para que quede todo estéticamente perfecto, digamos. Isto vai por calor, soldado, en principio queda completamente estanco. Que tal o traballo de facer piscinas? É duro? Un pouco, sí. Xa ve o calor que fai. Eligio, esta parte que vemos así como de escadas, o que se pide agora. A comodidade, disfrutar da piscina, disfrutar das escaleiras, podes estar sentado das escaleiras, ter unha playa para estar a media altura de agua, deitados da playa, da agua. Antiguamente metías unhas escalas de aceiro que se puñan no borde da piscina. Para baixar, incluso xente maior, nenos pequenos. Comentasme, Eligio, que agora a maioría da xente escolle piscinas salgadas. Salgadas, sí. Aparte que é moi complicado, levar unha piscina con cloro, unha que tens que meter moito químico, e outra en tormentas, un día como hoxe, moito calor, podes estropear a agua. A ver, aí estamos montando a filtración, depois está o cloro salino, que están agora conectando todo o cloro salino, e as sondas que regulan temperatura, o salo da piscina, o pH. Tú queres unha temperatura cómoda para ti? Sí, cómoda. Para min, 25 grados é unha temperatura ideal, 25-27 grados, para min. Os mantimentos da piscina agora son mínimos, tendo sempre un robot. Por exemplo, nos facemos o mantenimiento 2 veces ao ano. Metes un robot e a temporada pásase tranquilamente sin problema ningún. Unha piscina como esta andaría en torno a casi 20.000 euros. E probámolas todas. Probarlas así? Hombre, por supuesto, se non probamos a piscina... Hai que catala primeiro. Hombre, hai que catar a piscina, hai que verla. Eu creo que se merece. Hombre.